gracias eh, o Correo Galego por, por ternos invitados, sobre todo por ter convocado esta, esta xuntanza, este, este foro de debate, precisamente para falar eh, sobre a visión, dentro o punto de vista das empresas eh, no horizonte deste século XXI, e, eh, por polo tanto, pues, abrir un debate sobre cales son as medidas que, que estamos a adoptar os diferentes asientes. Nesta ne, mesa estamos sentados esta mañá pois pues, eh, o, seguramente o, o, os piares de, de calquera actuación estratégica pensando eh, no tecio productivo eh, ademais dos medios de comunicación que son eh, importantes tamén para trasladar eh, todo tipo de iniciativas eh, estamos eh, sentados en primeiro lugar eh, o coñecemento e polo tanto a capacidade que ten eh, unha economía de xerar eh, talento, de xerar coñecemento precisamente para impulsar eh, novas medidas no oído da innovación e, polo tanto, nos acompaña Mabel Loza, que, como saben, é a patrona eh, fundadora e codirectora científica da Fundación Kertor. Nos acompaña tamén eh, a, a, o propio tecido productivo, en este caso representado eh, por... Eh, Diego Quintana, que traballa nunha empresa, é eh, o director xeral de, de Dairy Luck e, eh, por lo tanto, unha empresa eh que está intentando abrirse camiño precisamente a través eh, do impulso de medidas vinculadas coa innovación e eh, abrir eh, novas oportunidades de mercado. En este caso tamén Loli Pereiro, que eh, é a xerente, como saben vostedes, do clúster eh eh da biotecnología de Galicia, Clúster Bioga, que aglutina, neste caso, eh toda unha serie de empresas eh, no sector biotecnolóxico eh que están eh, desenvolvendo unha actividade tamén importante eh, neste sector en Galicia. Por lo tanto, eh entendemos que o debate pode ser eh, moi interesante. Eu intentarei ser breve na miña presentación eh, por dous motivos primeiro porque canto menos fale seguramente eh, moito a millor eh, porque o importante é o que aporten neste caso o teceo productivo en segundo lugar porque como saben vostedes pues, eh, eh se, eh, como todos os xoves se reúne o Consello Xunta e, por lo tanto pois pues, eh, as menos dez me tere que marchar porque senón chego tarde entón eh, eso pode ser un problema Eh, serei breve e intentarei estar eh, no, no propio debate na, na presentación dos, eh, do resto da, dos membros da mesa ¿no? bueno, o futuro está claro se ¿no? si queremos falar de futuro eh, queremos falar das empresas do siglo XXI eh, seguramente hai eh, tres aspectos eh, nos cuales temos que focalizar as actuacións os pues, que estamos nesta mesa creo que eh, aquí seguramente todas as aportacións eh, deben de marcar o mesmo objetivo, eh, precisamente como, poder, como podemos traballar eh, para eh, ter unha visión clara das empresas do século XXI. A idea fundamental que vai a estar de, detrás de, do, da posición, neste caso da administración, é impulsar a colaboración público-privada. Seguramente o único camiño posible para seguir atraendo investimentos para, para seguir diferenciándonos dentro do punto de vista tercio productivo. Eso significa sobre todo actuar eh, en tres eh, eh, eixos que, que son as claves do futuro: impulsar a innovación e eh, polo tanto unha aposta eh, eh, pola innovación en segundo lugar unha aposta polo talento eh, ter eh, a galicia máis preparada posible en terceiro lugar, Pois apostar por unha Galicia máis verde, por tanto, por unha economía sostible que impulse novos modelos de negocio dende o punto de vista da economía circular e dende do punto de vista tamén eh, dunha Galicia máis verde. Seguramente, con esas tres claves, estaremos eh, a identificar cal, cales son as, eh, as guías para impulsar a Galicia de futuro e a clave é eh, eh, simplemente como podemos anticiparnos como podemos anticiparnos neses eh, tres elementos. E as empresas eh, teñen claro, en Galicia teñen claro, eh, eso é moi importante, que o único camiño é apostar pola innovación, apostar polas novas tecnoloxías e polo talento e apostar tamén, eh, lóxicamente, polo novo modelo vinculado coa industria 4.0. Ese é o camiño para poder adiantarse e, sobre todo, para poder adaptarse eh, a nova realidade eh, os, o camiño está claro dentro da administración temos dous ferramentas que entendemos que, que sirven de paraguas para a, acompañar as necesidades do tecido productivo e do coñecemento a xenda industria 4.0 dende o punto de vista do impulso da digitalización e dende o punto de vista da modernización e da incorporación das novas tecnoloxías, en segundo lugar dende o punto de vista da eh, da innovación, precisamente esa estrategia de especialización inteligente, que é o paraguas que está intentando impulsar diferentes medidas que permitan eh acelerar eh as iniciativas no eido eh, da innovación. En ese contexto hoje dunha forma especial creo que eh, na miña presentación o intentei trasladar pois eh, estamos traballando en diferentes sectores sectores eh, tradicionais da economía galega como pode ser o sector de automoción o sector naval o sector textil pero tamén eh, abrindo oportunidades para outros sectores eh, que entendemos que tamén son estratégicos pero que realmente neste novo contexto de, da, da nova economía pois eh, pode haber enormes oportunidades para Galicia. Aí se sitúan dous sectores de forma clara, como é o sector aeronáutico e o sector biotecnolóxico que hoxe concentra de alguma forma eh, a visión que, que temos. Levamos traballando moitos anos, o saben os membros desta mesa, levan traballando eles moitos anos eh, precisamente para tentar que Galicia se xa a región líder no sur de Europa en canto a oferta de servicios e produtos relacionados modelo de vida saudable. Ese reto 3 da estrateza de especialización inteligente que marcou claramente que no ido da biotecnoloxía había unha enorme oportunidade para eh, desenvolver eh, e abrir eh, oportunidades de cara a futuro. Son moitas as iniciativas que se teñen levado a cabo, pero todas teñen eh, como punto de unión precisamente esa aposta pola innovación, esa aposta polo talento. Claramente esa é a vía eh, e, polo tanto, eh, creo que aí é onde temos que circunscribir eh, o debate. De, no sé, nestes últimos anos eh, se desenvolveron por sectores verdaderamente disruptivos, teño que decilo. Mabel eh, Loza seguramente falará desa de esa iniciativa pioneira en España que foi eh, o desenvolvemento da incubadora para o descubrimento de novos fármacos eh impulsada por por a propia Fundación Kertor, que foi capaz de atraer unha multinacional como o Grupo Janssen para desenvolver este proxecto en Galicia. Eso só foi posible porque eh o Grupo Janssen identifica que en Galicia e eh, a través da Fundación Kertor, hai o suficiente talento como para poder desenvolver ese tipo de proxectos. Temos unha aceleradora especializada no sector, como é Bioincubatec que o Cluster Bioga está eh, impulsando en colaboración tamén coa Cámara de Comercio e coa Universidade de Santiago eh, coa Xencia Galega de Innovación e, polo tanto, eh, unha oportunidade para impulsar novos proxectos eh, en materia de eh, biotecnoloxía. A eso se unen outros proxectos que xa levan unha transitoria eh, máis eh, longa, como son as Unidades Mixtas de Innovación que en Galicia o Grupo Roche Este desenvolvendo un proxecto co, os, co Hospital de Santiago e que os laboratorios esteve estén traballando co grupo de Mabel a través da Universidade de Santiago, Pois eh, é outro indicador claro de que en Galicia temos talento e que sobre todo estamos abrindo esas oportunidades. E a partir ese, deste mesmo ano precisamente eh, impulsaremos un dos primeiros hubs de innovación digital centrados eh, no eido das tecnoloxías vinculadas co sector biotecnolóxico o faremos desde Santiago e, eh, polo tanto, eh, intentaremos tamén integrar a todos os asientes eh, que participan no sector biotecnolóxico eh, en Galicia xunto co sector eh, agroalimentario os hubs de innovación digital non son hubs sectoriales, son, son hubs tecnolóxicos eh, se centran nas tecnoloxías eh y a través deste de hub de innovación digital que que si sí está liderando o cluster Bioga impulsaremos eh tecnoloxías como big data, como a realidade virtual eh e intentaremos eh, ter eh, outro elemento eh, importante para o sector eh biotecnolóxico. O objetivo é claro é que en Galicia teñamos un polo eh, industrial e tecnolóxico vinculado co sector biotecnolóxico, un biopolo eh, galego que terá a súa sede en Santiago e eh, que eh, debe de permitir articular todas estas medidas en torno ao tecido productivo, en torno ao coñecemento, en torno ás universidades, en torno aos propios centros tecnolóxicos, en torno eh, ao clúster eh, de biotecnoloxía. Hai novas eh, eh, iniciativas que queremos vincular a este novo polo biotecnolóxico o biopolo de, de Galicia eh, primeiro fomentando solo industrial no polígono da Sionia que é eh, un elemento clave para que se poidan establecer empresas eh, e por lo tanto facilitar o crecemento eh, dentro do punto de vista empresarial e tamén eh, incorporando novos proxectos estamos traballando no desenvolvento dunha nova aceleradora eh, no ámbito dos fármacos eh, para desenvolver unha business factory eh, no ido, eh, farma e polo tanto que tamén poidamos atraer eh, novos investimentos a través eh, de empresas que aposten por este modelo de, de aceleración. En definitiva, eu termino, eh, temos unha meta moi clara que é eh, facer da innovación e do talento os elementos diferenciais en Galicia para convertirnos nunha rexión realmente competitiva ese é o camiño e, dende logo, o sector biotecnolóxico hoxe en día xa é o mellor exemplo de como podemos traballar conxuntamente a administración, o sector, o coñecemento para favorecer este tipo de investimentos e incrementar a competitividade eh, dendo o punto de vista eh, do sector. Eh, contamos con as claves precisas para facelo. Temos o, o talento dos investigadores eh e o persoal cualificado nos nosos centros de Mabel Maveloza é un claro exemplo. Temos o apoio e o traballo dos clústers eh como é o caso de Bioga, o clúster de biotecnoloxía. Temos a experiencia de empresas que están apostando por ese talento e tamén pola innovación. E a presencia de Diego Quintana creo que vai a ser moi clarificadora no traballo que está desenvolvendo a través de DELILAC e temos ferramentas que están impulsando ese emprendemento a través das diferentes incubadoras e aceleradoras que estamos eh, eh, impulsando, que estamos favorecendo e que eh, eh, o desenvolvimento do, do Hub de Innovación Digital vai a ser un elemento de unión das diferentes iniciativas xunto con esa nueva aceleradora a Business Factory Pharma que pretendemos eh, impulsar en colaboración con el Sector. En definitiva, se trata de sumar, se trata de colaborar, se trata de trabajar juntos y se trata, por lo tanto, de eh, impulsar esa colaboración público-privada que nos permita fijar tecido industrial y, sobre todo, que nos sirva que a través de este biopolo eh, de Galicia podamos eh, ser un faro. eh, dentro do sur de Europa no desenvolvento dunha Galicia eh, que impulse o envejecemento activo e, sobre todo, unha vida máis sauduab, saudable e eh, centrando no sector biotecnolóxico. Nun eido eh, importante, xa termino, no, eh, que impulsar actividades e por eso creo que a presencia eh, eu, eu agradezo eh, a Ángel Remesar a a identificación dos eh, ponentes de OSE porque eh estamos eh neste caso eh falando de en primeiro lugar empresas que están apostando eh pola innovación, eh como decía o eh, o caso de de Luck, estamos tamén apostando neste caso por eh, por coñecemento e eh, eh, a presencia como decía de Mabel Loza é eh, un elemento eh, tamén eh, moi importante eh, o clúster une de alguna forma eses pontes entre o coñecemento e, e, todo o tecido productivo e eh, creo que temos eh, os bimbios para realmente desenvolver proxectos importantes eh, en Galicia e eh, que o sector biotecnolóxico eh, desenvolve unha labor decía Eh, non só no eido sanitario porque moitas veces a biotecnoloxía se, se, vincula moito eh, o, o, ido, o ido, sanitario, o de fármacos, eh, etc. Senón tamén, por eso a presencia aquí de Iago eh, e do Cluster, trasladar ese coñecemento os nosos produtos e os nosos sectores productivos. E falo de forma concreta en como podemos vincular Os, eh, o coñecemento do sector biotecnolóxico, o medio rural, o sector do mar, e, polo tanto, como aí dentro do de, de sector primario, en colaboración co coñecemento, podemos desenvolver novos eh, que xeren valor engadido e que xeren, sobre todo, diferenciación neso están a traballar empresas eh, como Derilac, neso están a traballar as empresas que conforman o clúster, e eh, creo que ese sí pode ser un elemento diferenciador de Galicia, claramente eh, trasladando todo ese conhecimento aos eh, sectores productivos, e eh, nomeadamente o sector eh, agrícola e o sector pesqueiro. Moitas gracias. Bueno, explico moi ben o conselleiro a que se adica cada un dos nosos eh, convidados e, e, bueno, e o ben encaminhada que está a Galicia para convertirse en ese polo de referencia internacional no campo da, da biotecnología. ¿no? Eu, eh, para ir entrando en, en materia, porque o tempo apremia, quixera eh, comenzar preguntándolle aos nosos convidados se unha vez eh, superada a crise económica, eh, que podemos dicir que se cebou a investigación porque se recortaron muitísimo os investimentos. Pois eh, estamos xa na etapa de recuperación. Se se percibe ese repunte, digamos, a hora de apostar como merece por por este campo. Non sei se Uma quere abrir o debate. Tengo que decir que el, el ámbito de la de la investigación eh ayer justamente debatíamos sobre este tema, el ámbito de la investigación en España en general Eh, tiene un nivel eh, en cuanto y en Galicia, yo creo que quizá más que en España, ha hecho un crecimiento, pero pero impresionante, eh, vamos, de casi vertical en, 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 en lo que es el crecimiento de la calidad investigadora, en términos que se mide la investigación, que es en métricas, básicamente, pues de artículos, publicaciones, impactos. Realmente es un trabajo que se ha hecho bien, ha sido terrible la crisis, pero en medio de toda la crisis hemos subido, seguimos estando, bueno, pues ayer se discutía en Europa en el ámbito de la investigación biosanitaria en el que nos movíamos entre los cinco o seis primeros países y pasamos de estar en la cola totalmente. Eh, eh, realmente solo, y ya llevándolo a mi terreno, que es el único que conozco y del que puedo hablar, en descubrimiento de fármacos, solo se puede hacer buenos fármacos si partimos de una investigación disruptiva de calidad. Pero también es verdad que... Eh, la asignatura pendiente que tenemos es aplicar esa investigación, digamos, para orientar sus resultados a la sociedad. Y en eso, y están también, ayer se exponían las métricas, comentaban desde instituciones como el Carlos III, eh, realmente se ha movido muy poco lo que es la aplicación de la investigación a la sociedad en general en el ámbito sanitario no solo en medicamentos se ha movido pues la segunda decimal respecto a un salto de pasar de estar los últimos en la cola a estar en los cinco primeros y esa es la gran asignatura pendiente y yo. Y ya, ya lo dejo. Creo que es importante seguir fomentando la investigación. Sin investigación no va a haber aplicación, pero creo que la gran asignatura pendiente que tenemos en nuestro ámbito es lograr que esa investigación de tan alto nivel de excelencia se refleje, en nuestro caso, en mejores medicamentos o en mejores productos sanitarios o, en general, en mejores productos que, devolva, que devolvamos a la sociedad. Y el ámbito del medicamento, pues, es, bueno, es casi una necesidad primaria: no vestirnos, comer y, y buscar remedios para. Curarnos. Yo creo que es algo que en ese sentido hay que decir que Galicia hizo muy bien. Hizo muy bien. Eh, hay una especie de pacto por, por, la, por la innovación. Creo que la creación de una agencia de innovación que tuvo una repercusión tan directa desde, desde el gobierno gallego ha sido clave y ahora mismo eso. Es lo que nos ha permitido que Galicia esté liderando precisamente la aplicación de la innovación de descubrimiento de fármacos en España. Entonces, bueno, esa es mi respuesta. Creo que hay que seguir alimentando la investigación, pero creo que tenemos, por lo menos en nuestro ámbito, que orientarla y hacer una política orientada, que es largo obviamente, pero orientada a que eso se aplique y que luego se genere lo que va a venir a continuación, que es el tejido productivo. Eu que pasei gran parte da miña vida profesional fora eh, Son fiel seguidor do que pasa en Galicia, obviamente Pero hasta que chegas aquí, levo aquí apenas tres anos Realmente sí que ves unha gran diferencia eh. Eu eh, rematei como investigadora a tese doctoral na Universidade de Santiago de Compostela al apolo 2008-2009 E as cousas realmente cambiaron moito Falamos de hubs, falamos de emprendemento Falamos de biotecnoloxía. A innovación ten que estar canalizada e ten que haber transferencia desde a investigación á empresa. Neste caso, é o que a mí máis me interesa, non? pero xa vivín a parte investigadora. Entón, eh, como di Mabel, eh, a transferencia é vital para eh, crear competitividade nun tecido empresarial. Eh, o tema eh, de competitividade vai vir sempre unha gran parte por la innovación vista como eh, desarrollo de nuevos fármacos, de nuevos productos, de nuevas tecnologías. ¿eh? eh, en fin, eh, todo o que aglutine. Pero para chegar a eso ten que haber unha estreita colaboración eh, dos axentes principais eh, intersectorialmente. Non, so, non estamos falando do sector alimentación, do sector lácteo, do sector biotecnolóxico. Nos, nos, por exemplo, pois estamos xa moito na frontera do sector alimentario co biotecnolóxico, polos procesos, polos produtos, Pol, pol, pola, polos recursos humanos que temos. Non? Buscamos xente eh, que, que inove, que desarrolle eh, pois novas ideas, apoiado sempre pois no talento investigador que temos en Galicia. Eh? E, eh, neste caso, os clústers tamén, como o clúster eh, Bioga, está facendo unha gran labor de coexión para que todas estas xentes podan colaborar e podan compartir as ideas, as visións e o desarrollo, a investigación que e, ten que desembocar en, en innovación e en competitividade. Entón, bueno, nos ahora nos estamos focalizando en trasladar de alguna maneira a sociedade todo o valor eh, do sector tanto investigador como, como productivo, non industrial, a través da mellora da calidad de vida. Eh, realmente nos focalizamos eh, en eso principalmente eh, en tres líneas. ¿no? Poder ofrecer eh, pois melloras na, na alimentación, na nutrición, poder desarrollar tanto produtos innovadores como servicios que, que cheguen a esa, a esa sociedade dunha maneira directa e así, así o perciban. Tamén poder eh, dar solución socialmente a esa sociedade en canto a proxectos destinados a, pois, pues, a prebir ou bueno, pues, pois, atacar de forma tempera pois eh, diferentes enfermidades, patologías, non? que son cuestións que actualmente, socialmente, nos preocupan, como pode ser o cancro ou outras eh, enfermedades. E tamén, ahora mismo, creo que é moi importante trasladar esa sociedade todo o tema pois relacionado coa economía circular. Non? Realmente, unha preocupación actual pode ser o tema dos bioplásticos, non? como dar solución a toda esa, a toda esa problemática, como dar resposta a moitas eh, problemáticas medioambientais e eh, que, que eso impacte directamente na, na sociedade e involucralos directamente con con todo o tecido que, que está traballando no, no sector. Bueno, nuestras medias están descubrir un novo medicamento realmente transformacional, que decimos, decir, que cambia a terapéutica, que cura ou crea, digamos, un largo plazo en calidad de vida para los pacientes, está pues en más de mil millones de, de euros Y entre 10 y 12 años de investigación, ¿no? desde que se empieza. Esto bueno da idea de la, de la complejidad de los procesos. Eh, existe unanimidad en este momento, en el que desde, desde 2000. Yo diría nueve, hace diez años, ha cambiado radicalmente y ya no se hace como si fuese en el mundo medieval, dentro del, de la muralla de una empresa farmacéutica, donde se decía que de mi laboratorio para el mundo, si sí. había un premio Nobel, pues se contrataba el premio Nobel, se iba a comprar la mejor infraestructura, se traía la mejor infraestructura, se llevaba, digamos, a la empresa. Eso no funciona, no funciona básicamente porque, bueno, porque, digamos, el mensaje es: el mundo es mi laboratorio, es decir, la ciencia no se hace dentro de los muros, de hay que tender los puentes. ¿no? Y eso es en lo que es el sector de innovación abierta en descubrimiento de fármacos, que después de TIC es el ámbito industrial en el que, en el que más ha impactado. Entonces, ¿cómo se ha creado todo este mundo nuevo? Pues ahora, ya después de 10 años, ya se ha establecido de alguna manera. ¿no? Antes era, bueno, pues todo vale, ahora ya está establecido. Y está claro que la investigación, la investigación propiamente, la investigación más temprana o básica, se apoya en el conocimiento que se desarrolla básicamente con fondos públicos, locales, generales, eh, digamos, de, de europeos, eh, mundiales. Ahí nace el conocimiento puro. La, la fase siguiente, que es desde que está el conocimiento disruptivo ahí hasta que viene la fase de orientación, hoy en día eh, se está haciendo con una mezcla de fondos públicos y privados en la que cuanto más cerca de las fases iniciales, mayor es la financiación pública y cuanto más avanza hacia las fases finales, más lo va asumiendo el entorno farmacéutico. Tenemos que asumir que las compañías farmacéuticas... Van a tener que financiar los ensayos clínicos porque una parte muy importante de esos mil millones se consume ahí, ¿no? Pero ahora mismo esa estructura de financiación que va de más público a menos público y más privado y que permite una una gestión, digamos, integrada y deslocalizada, digamos que ahora mismo es la gran oportunidad, eh, digamos, de subirse ¿no? a ese tren. Y en ese sentido, pues en, en Galicia se han hecho los deberes. Se han hecho los deberes y podemos decir que, por ejemplo, en esta financiación público-privada mixta, pues eh, en España, por eso hablaba antes el consejero y se lo agradezco, pudimos hacer esa primera incubación de proyectos que básicamente consiste en Subir la buena ciencia, pero no solo eso, sino atraer a Galicia la mejor ciencia global, mundial, para que esa fase de generación de riqueza se produzca aquí, y a continuación de esa riqueza producida con los fondos compartidos, pueda haber una financiación privada en el futuro. Y una creación de empresas que integren los clusters. Esa eh, y la y, y la representación de bioga y en general, bueno, pues en nuestro ámbito no de, de de biotecnología realmente es, eso ha sido crítico eh, creo que estábamos en el momento oportuno coordinamos pues, todas las redes españolas en este ámbito de descubrimiento de fármacos mixto desde Galicia somos uno de los centros de altas capacidades del consorcio europeo de grandes infraestructuras y, y se ha producido también se había producido eh, la primera digamos la, la primera Iniciativa fue en, en el entorno de Londres, que es ahora mismo el gran clúster, podríamos decir, de innovación en descubrimiento de fármacos, eh, que es el Apolo. La segunda mmm, se está produciendo, empezó en Alemania. Y la tercera, desde luego en, en una, digamos, en una realidad más modesta económicamente, pero que la figura la, la pone encima de la mesa, se produjo en Galicia, ¿no? Y es precisamente esta, este modelo que eh, el Gobierno español quería hacer y se habían entrevistado con nosotros, y no, no pudo ser. Yo creo que también por todos estos temas de las elecciones encadenadas, de ahí de, también la importancia de una política, digamos, con, con, continuista en el tema. Y creo, que, y creo que realmente el, el, el proceso de integración el público privado tiene su momento y hemos sabido captarlo en ese momento. ¿no? Entonces, bueno, esa también ha sido el, un poco la labor de la Fundación Kertor. Era necesario coordinar lo que era la investigación aunque fuese orientada con el mundo que permita pues, generar empresas, generar riqueza, y no había en ese momento el modelo aquí, sí que lo había en Alemania y en, y en Inglaterra, en el Reino Unido que lo he citado, y bueno, por eso se creó la Fundación Kertor, ¿no? que para que haga esa especie de bisagra. eh sin duda, estou seguro de que a empresa de Irilac non non existiría hoxe sin sin o financiamento eh público, son eh sobre todo en mans de de capital galego, obviamente. Mm. Son inversións eh relativamente potentes eh, para as, as cuales fai falta un músculo importante e xa desde o nacemento do proxecto a administración eh, impulsa eh, dado a importancia do sector lácteo un, eixo estratégico para pa Galicia eh, este tipo de iniciativas por outra parte eh, xa máis desde, do, desde a da empresa de xestión pois eh, O que temos claro é que, hai que é, é, moi complicado atraer talento, non? falamos antes de talento. E, eh, neste e neste eido tamén a administración eh, para, para nos pois eh, apoia enormemente. Nos eh, cando eu cheguei a Iderilac éramos 15 persoas, ou se somos máis de 30 e ademais, en moi pouco tempo fomos capaces de construir un departamento de máis de Masí, estamos falando de innovación este tipo de, de empresas eh, teñen que ten, ter un brazo innovador para poder competir a futuro, porque non somos cortoplacistas temos que mirar a, a largo plazo en este aspecto a administración eh, a través de programas como Talento Senior ou Agrobiotec ou eh, Conecta PM pois fai posible a creación deste tipo de departamentos e o desenvolvemento de nos produtos, de nos procesos eh xa dentro da da propia empresa, non o cal é un aspecto completamente diferencial agora hora de competir. Non? Bueno, estamos facendo balance, sobre todo estamos eh, tamén eh vamos a comenzar a traballar eh nos pasos seguintes, non? Porque efectivamente foron eh 4 anos de de enorme esforzo para eh establecer esas canles eh, os resultados están sendo moi positivos eh, desde o punto de vista de balance por, por incremento do número de empresas por incremento da facturación tamén eh, por incremento de emprego e eh, por tanto temos que, que seguir impulsando eh, este tema eu quería facer unha reflexión eh, porque me parece moi interesante o que se está a decir non? porque efectivamente a asignatura pendente eh, se tendido por, por todos os intervintes é a transferencia Eh, en ese contexto, eh, claramente en Galicia o que temos que, que establecer é un ecosistema eh, de, de innovación aberta no cual a colaboración público-privada cada vez se xa eh, máis intensa. E hai eh, tres elementos eh, moi importantes para, para ter éxito. O primeiro é que eh, esa colaboración entre o coñecemento e as empresas sea unha colaboración efectiva. Aí hai que cambiar o modelo porque hai que traballar conxuntamente. Eh, non non se trata de que haxa mecenazgos ou patrocinios eh dende o sector privado o, o coñecemento, non. Hai hai que establecer esa colaboración efectiva entre os departamentos dímais de IMAXD das empresas, os departamentos de de innovación da das universidades eh, eh das fundacións e que traballen conxuntamente. Por tanto, tanto, primer concepto, colaboración efectiva. O segundo concepto o de, o decía Iago eh, el falaba eh, de unha colaboración intersectorial eh, eu o levaría a colaboración de, a través das tecnoloxías o que une os sectores nestes momentos é a tecnoloxía e polo tanto os, os pontes para establecer esa colaboración efectiva e que estemos falando do sector eh, biotecnolóxico que esté colaborando con outros sectores como pode ser o sector da salud eh, o outros ámbitos eh, esa ponte son as tecnoloxías e por tanto temos que levar esa colaboración efectiva tamén eh, a, a colaboración a través das tecnoloxías e por eso o hub de innovación digital é importante porque o que vai unir é precisamente a colaboración entre empresas e conhecimento a través eh, da tecnoloxía e o terceiro eh, piar E esa colaboración público-privada que o que ten que facer en Galicia é atraer máis investimento privado. Non só en Galicia, tamén en España. Para dar unha referencia, eh os países que máis invisten en I+D con respecto ao produto interior bruto teñen un investimento privado de I+D 15 e 20 puntos por riba da media española dicir nos eh, estamos eh, aproximadamente eh moi, moi pouco por enriba eh do gasto máis de eh privado do, do 50 52% aproximadamente. En países que que teñen investimentos en máis D que están por riba do 2% do PIB, eses investimentos do sector privado están entre o 65% 70% do total do gasto de máis de dos respectivos países. É dicir, esa colaboración público-privada ten que ter como obxectivo apalancar cada vez máis investimento privado. E ese será o éxito realmente dunha política pública de innovación axeitada, porque temos que incrementar ese peso que actualmente está en torno ao 50% do gasto de máis de privado, elevado o 60 ou 70% que é o gasto privado en IMAIS que se desenvolve nos países eh, máis desenvolvidos e que apostan claramente pola innovación. Eso é unha eh, corresponsabilidade e eh, as políticas públicas deben de permitir eh, apalancar tamén eh, ese investimento privado. Non? Por lo tanto, colaboración efectiva entre o conhecimento eh, a empresa, esa colaboración intersectorial a través das tecnoloxías e unha colaboración público-privada orientada a unha maior eh, captación de investimento privado serían os tres eixos da nova Estratégia de biotecnoloxía 2021-2025. Pois moitas gracias por adiantarnos. Luz. Traballamos non? En, en revertir toda esa transferencia, todo ese coñecemento altamente especializado en proxectos, eh, digamos, a nivel sectorial e de gran envergadura que aglutinen a todos A, to, a todos os axentes non do, do sector biotecnolóxico. Se mencionaban xa proxectos eh, como a vincubadora, que realmente nos pode dar, dar cabida non? a esa primeira transferencia e eh, posta en marcha de, de novas iniciativas, pero que eso non sea, digamos, eh, unha terminación ou un punto independiente, senón que seguindo en esa liña de, de transferencia, de creación de, de novas iniciativas, podamos dar o salto a fortalecer ese tecido empresarial, e eh, crear espacios onde se poida interactuar todo o sector, como o tema do, do, biopolo, e tamén eh, apoiarnos en, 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 a biotecnología como esa... Mm, eh, esa innovación non facilitadora que noutros no sectores, nos recursos naturais dos que disponemos en Galicia, que podemos explotar, nos dea pues, ese posicionamento a, a, nivel, a nivel Galicia ¿no? Como, como, como referencia e, eh, bueno, interactuar con novos modelos de innovación, como pode ser os hubs de innovación digital, que ahora mismo creemos que tamén son os puntos de unión, non solamente no ámbito biotecnológico, senón nesa transferencia, eh, nesa posta en marcha de, de novos proxectos que van facer que as empresas se máis competitivas, se reforcen e poidan ofrecer pois, novos, novos produtos e novos líneas de, de traballo. Sempre a moitísimas por